Hoxe, de festa en festa, viñemos a Tamoraña. Festa do Carneiro Espeto, unha das festas gastronómicas máis importantes de Galicia. Así que nada, vamos a disfrutar dela. Aquí hai moito carneiro, Me despiertan de mañana. Dá gusto estar aquí. Estamos aquí no Carneiro Espeto. Dígame, dende que hora estades aquí? Desde as 7 da mañán. Desde as 7 da mañán, porque cantas horas lle fai falta isto para... 6 horas, 7 horas, e para lavalo lentamente. E todos estes carneiros que están aquí xa están reservados? Todos. Todos? Por cada carneiro 20 personas ou algo máis, así que entre 187, hai que facer números, agora non me saile. Está no 187 carneiros. 187 é aquí para comer. Que tens que estar aí todo o tempo dándolle volta ao lume. Calor, o lume e os carneiros tamén. Tamén. Tamén, co de arriba para baixo, para cando se pasan por un lado, darlle a volta polo outro, o puñero de espaldas ou do que sea. Cantos sodes aquí traballando? Mas estamos poucos, 8, 9, como máximo 10. Para mover todos estes carneiros? Para todo isto, sí. Bueno, pues nada, deixámoste traballar porque tens que dar cholla aquí. Hombre, gracias, venga. Dende as 7 da mañán aquí, non? Sí, señor, aquí, puntual como todos os anos. Tironte a festa non podeches ir. Bueno, sí, hasta unha polo menos fomos, Bueno, entonces, de madrugastes, ahora estás aquí. Claro, si a falta se pode faltar, home. Cal é o vosa función aquí? Ca madeira, ir detallando a volta, non? A madeira non? No, sí, a madeira, decir, nós usamos sempre a mesma, que é de roble, gallego, non é outra cousa. Pois ímolos movendo. Primeiro poñémoslo cos costillar para dentro, ímolos girando según vanse facendo e dándolle a volta. É dicir, basicamente temos cada tempo ímolos girando. A min dixérenme que esta festa comezou con unha persona que era emigrante e que dixo un día, bueno, vamos a facer Carneiro Espeto. E así comezou? Sí, a verdad que sí, era un señor que veu de Argentina, empezaron a facer a festa de xuventude, 4 amigos aí en plan de 6 carneiros, 7, outro ano 15, por 20, ao final estamos en 187. Realmente é un poquinho a colaboración de todos. Senón isto non se podría facer. Bueno, que como está sendo a jornada hoxe? De momento ben, agora chega o momento máis duro, a cara a unha, cando se empezan a repartir os carneiros, chega o momento cumbre da festa. Aparte, supoño que empezaste desde as 7 da mañán, aí o tempo... Desde as 6. Desde as 6. Pero, bueno, a esas horas non facía moito calor, agora ainda... No, calor non, agora mesmo fai calor aquí e fora tamén. Que me recomendas? A ver, depende, se che gusta Zanco, é un sitio de carne boa, pero, bueno, as costillas tamén é outra zona moi boa, e polo medio do pescozo, eso é mantequilla. A ti o que máis che gusta do medio do pescozo, que me recomendarías? Cernizo, chámase.
Bueno, temos aquí o asador máis novo. Cantos anos tes? 13, recién cumplidos. É o primeiro ano que ves a asar? Normalmente vou co asador a asar porquiños por aí, pero aquí a asar, sí. Pois pareceme moi ben, están todos moi bons. Sí, todos moi bons. Xa estás probando, vas por aí catando. Que me dera. Que desde que hora levas ti aquí? Pois eu como fui montar a festa, despertei ás 10 e debín de chegar ás 10:30. Ah, bueno, entonces nada, ves máis tarde para ir aprendendo, non? Claro, claro. Bueno, xa estás que estar aquí a 7 da mañán, por lo O menos. ano sí, Sí. sí. Bueno, contanos un pouquiño, como ten que facer a xente para o ano se quere contratar e conseguir comer aquí no Carneiro? Pois ten que reservar chamar ao Concello, ou un número que lle dá o Concello, para reservar un lote que lle salen 300 euros, que dan 2 empanadas, viño, pan, auga e o carneiro, claro. E con canto tempo de antelación hai que facelo? Pois este ano, aos 15 días de abrir o plazo, xa se cerrou, porque xa non había carneiro, xa non había hueco. Claro, digo porque senón despois para conseguir os carneiros, pasar, eso ten que ser complicado tamén, non? Claro, non se xa contas normalmente, xa contas con 150, 160 lotes que poden facer para conseguir os carneiros. E despois aí é cando cerran o plazo. Bueno, estamos aquí co que matou casi todos estos carneiros, non? Bueno, parte deles. Xa veñen designados para a festa, non hai elección. Xa veñen designados 70, 80, 100 os que haxa para a festa e... E canto tempo tardaches en matalos todos? Home, pois... non sei, fixéronse por aí 8 ou 9 horas todos. Ah, nun día? Non, en 2 días. En 2 días. Bueno, pois trátase que agora mismo ves o carneiro que está cos zancos para baixo, Sí. pois para que se faga por a parte de arriba das mans hai que darlle a volta, giralo por completo. E despois tamén outros daslle así tamén. E despois de xiralos de diante para atrás, coa costilla para diante, co hueso e coa espalda ao revés. Pero dalle volta é moi complicado, non? Bueno, ti se o queres intentar, podelo intentar. Bueno, estamos aquí ca charanga dos encerellados, non? Sí, aquí estamos, un ano máis en Moraña. Todos os anos vindes vos. Sí, xa levamos desde 2013 aí, formámonos en 2011 e en 2013 comenzamos a vir e aquí estamos un ano máis a tope. E supoño que, bueno, que é unha emoción poder estar aí dándolle aí aos veciños. Por suposto, somos daqui do ladiño de Campo Lameiro, isto é para nós casi como tocar na casa e nada, un placer porque é un festón increíble, isto é verdade que maravilla. Bueno, vos sonades ben, non? Bueno, intentámoslo polo menos. A ver como vos sonades, veña, va. Chicos, Bueno, pois aquí xa vedes, xa están casi os carneiros listos, así que imos a facer un poquinho de publicidade mentre a xente está collendo os tickets, se senta, se todo rollo, e despois imos a ver como disfrutan deste carneiro. Organiza Concello de Moraña. Estamos aquí en Moraña, de onde vimos? Da Coruña. Que xa hai unha mesa e Sí, todo. está todo preparado. E cantos sodes? 22. Somos 110. No, vos, 110 personas? Aló.
Ben má, pero vosa peña é enorme. Míralo, vou lá de sede, parte cerca de Finisterre. E vindes 110 personas Míralo. en 2 autobuses, polo menos, ou que? 3, 3 autobuses. E vindes todos os anos. todos os anos. Vimos desde Vimianzo, De Vimianzo, expresamente para comer. a comer o espeto. Eh, Na feira en Padrón, a comer un pulpiño e pomiñamos pa aquí. Dime, con canto tempo de antelación collechedes? Canto fai que encargachedes aquí a mesa? Eso encargou do autocare, un mes antes. Un mes. Sí. E sodes un autobús inteiro? 110 me parece que son, 4 autobuses. Bueno, de onde vimos? De Pontevedra. De Pontevedra, e vindes todos os anos? Non, é o primeiro ano. E a vosa peña canta xente ten? 20. 20, xusto con carne. Justos para, sí. E chegará para todos? Esperemos que sí, sí. Está, pero por si acaso. Hai cordeiro, o sea, de todo. Fame non vamos pasar. Hai rosquillas, o sea que... Estamos aquí con Muñi. Aquí prácticamente ti eres a que organiza aquí todo este traballo, non? Sí, a organización, e máis pertenezco á terceira generación de asadores. Tuvo o meu avó, tuvo o meu pai e agora temos o meu irmán máis eu. Porque teu avalo foi o que empezou con O isto. muñeiro, si alá por 1970, pois aí empezou el a asar. Entón a familia sempre aí o mando. Aí, generación tras generación, o pé do lume das brasas de Carballo. Este ano que está sendo moi complicado ou... No, a ver, este ano, a participación foi moi alta. A verdad que tuvemos 187 carneiros aquí asando, dos cales 140 foron para as mesas reservadas do Concello e o resto para as casas particulares. Moi ben, bueno, que se sinte sendo da familia que empezou todo isto, non? Un orgullo e a tradición, como digo eu, herédase, pero tamén se conquista ano tras ano, aquí na Carballera de Santa Lucía. Estamos aquí co alcalde aquí de Moraña. Bueno, contanos un poquinho como está sendo aquí esta festa. Sí, pois está sendo, a ver, un día fabulosísimo. Pois a xente está pasando estupendamente, bueno, pois iso é o que buscamos nós, que veñan a Moraña e que o pasen ben. Bueno, desde o Concello organizar isto, como foi de complicado? Sí, pois nada, pois o que bueno, xa levamos 54 anos e cada vez é menos complicado, pero bueno, hai que montar as mesas, hai que montar as lonas e bueno, pois le dá moito traballo, todo un mes traballando para isto e bueno, ao final pois que chega un día así é estupendo e que a xente o pase ben, pois enorgullécenos aínda máis. E depois tamén, por exemplo, de cara ao ano que ven, a xente que quera vir, con canta antelación ten que pedir? Sí, nós, a ver, este ano pois abrimos sempre as inscripcións sempre a mediados de xuño. Este ano abrímola o 21 de xuño, bueno, cerrábamosla o 22 de xullo, o que é que, bueno, a xente xa sabe como é a festa, quere vir a esta festa, e, bueno, en 2 semanas pois tivemos que cerrar as reservas porque, bueno,
como vedes, a carballeira é estupenda, pero o aforo pois é limitado, entonces non podemos meter máis aforo do que nos permite a carballeira, sí. Bueno, que aquí hai unhas 3.000 persoas, polo menos. Exactamente, hai unhas 3.000 persoas, sí. Pois nada, esperemos que para o ano que veña sea moito mellor que este e a de seguir disfrutando desto. Exactamente, a de seguir disfrutando, a que os pasen ben toda a xente e, animalos a que aqueles que non puderon vir, pois que po ano pois estén aquí tamén como nós. De onde venimos, a ver? De Asturias, e vindes aquí para tomar o carneiro, claro. Dos carneros aquí, dos carneiros. Dos carneros, no, alguno más, tiene que haber. Aquí. Que somos muchos. Es el Gijón del sueño, es un tesoro. Está bueno. Está bueno. Estamos probándolo. Bueno, pero bien, ¿no? Está bien, de momento sí. Había hambre ya. Bueno, sí. Que parte que che gusta máis? A ver, do carneiro. La costilla. La costilla. Sí. Muy buena todo, ¿eh? Y la gente maravillosa. De onde sodes vos? De Vimianzo. E vindes aquí á festa todos os anos ou é a primeira vez? Sí. No, sabemos varias veces, porque nos gusta. Sempre por abaixo, hai que empezar sempre por abaixo porque casualmente este carneiro está moi feito, moi asado e hai que ir quitando de abaixo para arriba para que non che caia a parte de tal, porque se sacas de arriba podese desconxuntar todo e ao final caiche no chão. Hai que improvisar e poñer aquí os cartóns da empanada e pouquiño a pouco imos lle dando xeito como buenamente podamos. Isto é cortar a carne, mira, por exemplo aquí. Bueno, un experto total, supoño que tamén verás se está bo ou non, claro, estaba rico. Home, no, o que vexe agora mismo que está moi quente, pero está perfecto como todos os anos. Hai fame, entonces os nervios aí. Pero bueno, hai máis presas das que queremos. E con ese corno que estás chamando a xente para que veña a comer? Chamando a xente para que veña a comer, sí. E así damos comezo a comida. Vale, cantos sodes vos? Somos 15. 15, e chegabas un carneiro, claro. Sí, nos vainos a sobrar, pero así xa levamos para o día seguinte. Ah, moi ben, pois mira, xa tedes comida poxa para mañá. Sí. Riquísimo. De onde venimos? De Cataluña, de Girona. Ah, de Girona. Pero venís sempre, venís porque hai... El año pasado. Mi pareja es de aquí, de Galicia. Entonces ya hacéis coincidir las vacaciones con la fiesta do Cordeiro. Bueno, no, venimos a Trede porque estamos jubilados los dos. Pues nada, a disfrutar do Cordeiro. Y vosotros también, a comer. Está moi bo. Está moi ben. Moi ben, mira para aí. Bueno, aí xa non queda casi nada. Mira os fociños e todo. Ainda podes coller máis que queimas. Xa creemos. Mira para aí, como disfrutamos. Está de vicio, buenísimo. Buenísimo. Sabe a carneiro. Sabe a carneiro. Asado non moi ben, asado non ben. Perfecto. En Buenos Aires está ben tamén. Está igual que o da lá. Hai moitos anos que comín alá, pero este tamén está moi ben. A mellor respecto fano mellor alá, pero o carneiro é mellor aquí, non? O carneiro, a carne... Ali era moi bo, Bueno, que? Como está o carneiro? Buenísimo. Buenísimo. Ainda non o probamos. Ainda non probastes. Bueno, que? A que estamos aquí en la fiesta a comer cordero? Sí, pues claro. Yo, pues la verdad es que es la primera vez que vengo, porque la mayoría de las veces lo como en la casa de mis abuelos paternos. ¿Y qué te está pareciendo la fiesta? Bastante bien. Y aparte del cordero, ¿qué más te gusta de aquí? Bueno, pues también hemos traído una ensalada y probé la empanada de zorza y también probé la tortilla de la madrina de mi madre y todo estaba delicioso. Pues nada, a comer y después poder jugar un poco. Sí, ya lo creo.
A ver, como está o cordeiro? Está caralludo, caralludo. Moi bueno. E a salsa que tal? Mejor aún. Chapó. Que? Hasta que te despesado estar aquí comendo? Hasta a noite, hasta empezar a bailar. Hasta a bailar vai estar aquí? Hombre, como ten que ser. Hasta que comades todo de aquí? Xusto. Deixar nada. Non se pode deixar nada. Despois a bailar e lo para baixar. Hombre, a ver que empieza a música. Está súper bueno. Pois eu non sei, porque non sei, non probín aínda, sei que non sei se estará Espera bon. que che vou deixar probar. A Deixa ver. de un tenedor que Alja me roubou. Xa verás que bo está. A ver. Está buenísimo. Está blandísimo, ¿Está bueno o no? Rico. Riquísimo, hasta as horas presta, Ah, que sí. Hombre. Moitas gracias, bueno, xa teño energía para seguir traballando, viña. Venga. A disfrutar. Chao, gracias a vos. A ver, Marcos, como estás? Está moi duro ou non? Non sei que ainda non por vin. Pero non, de cortar. Está hablando. Está hablando. Pódense aquí a traballar, todos aquí xa a comer. Xa ben ves, eu aquí... Me encanta, che. Ai, ten que ser, a gente non hai que facer. Está estupendo, mellor imposible. Igual nos tocou bo. No. Pues está buenísimo. Nada, seguir disfrutando dele, que a salsa acompaña tamén. A salsa moi picante, pero tamén está ben. Antes coas empanadas, que estaban boas tamén. É un bo viño, claro. É un bo viño, un viño tinto do país. Que bo tamén, moi ben. Que disfrutedes del. Exactamente, a ver, po ano repetimos. ¡Viva Carneiro! ¡Viva Carneiro! ¡Viva Rosa Santo Costo! ¡No se oye! ¡Grito! ¡Grito! ¡Más Bueno, como está o carneiro? Pues bon. Soy argentino. Ah, yo ahí solo veo huesos. La carne la tengo adentro acá, enfocada. Estaba bueno, entonces. Todo perfecto, la verdad que bien organizado, el asado, el cardero está perfecto. Esto es igual a Argentina. El aspecto es igualito que en tu pueblo. Es igual a Argentina, no tiene ninguna diferencia. Esto no se organiza de la noche a la mañana, lleva tiempo y trabajo. Y esta gente lo ha empleado, así que felicitaciones. Te estabas cortando ahí, traballaste como un león ahí para darle de comer a toda esta gente. Ahora vale a pena, ves? Sí. Ahora, aquí na ahora cabeceira. valeu a pena, ves, cortar. Está bueno. Ostras, mira, pai, que non fala ni Dios. Non fala nadie, ¿no? Bueno, como está o carneiro? Comes. Deixase comer? Deixa. Hai fame tamén. Algunas sí, Pero bueno, vexo que sobrou empanada. Carneiro de momento está lo comendo todo, Bueno. Estou vendo que aquí nesta mesa están todos calaos. Porque o bella que berra, bocada que perde. Amigo, pero... Mandando ao peito. Debe de estar bo, non? Está buenísimo, buenísimo, está espectacular. E aparte acompañádolo con ensalada, tela da voz da casa, claro. Temos que ter un poquinho de ensalada, unha tortilla, un algo para acompañar. E isto está espectacular. Bueno, o viño traio de sempre, pero un albariño parece que lle dá un toquito especial, non? Home. Sobrou? Nada, non sobra nada, comémolo todo. Pero cantos sodes na peña vos? Moito, somos da Peña Espetados. Esto que dice camán, non? Co cuchillo. Co cuchillo, camango, que che veña. O casa a comer, man. Pero está rico, non? Está moi rico, está no seu punto, acabo de partilo ahora, maravilloso. Sí. Maravilloso, vimos todos os anos, isto é maravilloso. Somos de Valladolid, xa se nota. De Valladolid. Sí, Castellano, xa se nota. Ali sodes máis expertos en carne, claro. Sí, por eso. Pero cabrito como fan aquí non facemos en ningún lado. No. En Valladolid non sabe. En Valladolid esto non sabe. Muy bueno y muy jugoso. Moi jugoso. Quen o cortou? Mi tío y mi padre. Córtano ben entonces, non? Sí. O carrillo está buenísimo. Eu son de aquí de Moraña, é a primeira vez que o tomo, porque, oye, sempre o fixen na casa e tal, e dixo, joder, este ano vamos coller 2 mesas e tomalo aquí. Eu animo a toda a xente que o veña a tomar, porque están maravillosos. Son da Peña, está
e nunca nos dou por vir a comer aquí o carneiro. Coño, porque me decíamos na casa, que estamos aí ao lado, e tal, pero maravilloso. O sitio maravilloso, fresquiño, precioso. Vexo que aquí tes unha fonte chea de carneiro. Canto pediches ti? Un carneiro solo. Un solo? Sí. Que pasa, que aquí a eles non comen tanto ou que? E co repartilo eu toco a mellor parte. Amigo, mira que listo, mira, poñenche os huesos tamén aí. Bueno, non vai a ser que quede algo. Cojonudo. Está cojonudo. Millor imposible. Ainda queda aquí mitad, Bueno, quedanos a mitade, pero ainda nos queda día tamén. Queda aquí no pasillo a ver se van roubar. Nada. Aquí é a boa xente, non... Hai pa todos, A min falarme que a parte máis rica era o que era a columna. É verdad, non? Pois é verdade. Ao lado do hueso. Ao lado do hueso, perfectamente. E tocouche a ti? Tocoume a min porque o cortou aquí na vista mo pasou. Entre bombeiros non nos pisamos a mangueira. Somos do mismo sector e colaboramos. El colleu esa parte que é a mellor e eu a do xojo aquí do codo que tamén é das mellores. Bueno, pois nada, nós xa marchamos daqui da festa de Moraña. Impresionante, aconsellámonos que veñades o ano que ven. E se queredes que vayamos á túa festa, pois nada, só tens que chamar ao teléfono 986 710741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa.